Bueno, pois moitas grazas por vir, moitas grazas por estar aquí, por lo menos non chove, iso é unha boa cousa. E xusto nun momento, ademais, que estamos a 2 semanas de que Vigo celebre unha vez máis a Reconquista, non? Desto fala moito este libro que temos na man. Pero antes, deixademe presentarvos. Hola, Rosi. Non sei se supoño que non é necesario, pero ás veces temos tanta relación con unha persoa que non nos damos conta de con quen estamos falando, non? E no caso de Eduardo, a mí pásame moito que, bueno, que Eduardo, os que o coñecedes, xa sabedes que é un home moi campechano e moi cordial, pero que ten moitísimo máis pouso detrás do que parece, non? De feito, a parte de xornalista e dun dos fundadores de Portal de Ciencia, recibiu moitos premios na súa carreira profesional, non? Entre eles, xame que copie, porque tes un montón, o Premio Nacional de Xornalismo, Fernández de Riego, que aí es nada, o Johan Carballeira, o de Xornalismo Científico 2003, ou, bueno, co Portal de Ciencia, pois, acadastes premios como de Rosalía de Castro, ou da Crítica de Galicia, etc., non? Aparte de eso, aparte da súa laboura xornalística, Eduardo é un apaixoado investigador da historia e da historia local, podo dicir. Sí, hai un montón de temas que sí, de local tratas. Bastante, sí, é certo, sí. Sí, bueno, este de Vigo, mira, este non o coñecía, este do Celta. Historias do Celta, sí, porque o fútbol non é a túa especialidade, entón cada podía ser que se xa por iso. Pero está ben, está ben. Pero sí sobre, por suposto, sobre a época napoleónica, na que, para documentarse, non neste libro, sino, el ten un libro que se publicou en Galaxia hai... Xerais, sí. Perdón, en Xerais. Sí. Hai 10 anos, 15... 16 17, que se chama moi parecido, Galicia en guerra, aínda que era un pouquiño máis... ese é moito anterior. Ese anterior. De Galicia en guerra 20 anos, e o que se chamaba era Vigo en arma Reconquista. O da Reconquista, en efecto. O da Reconquista 16 anos, sí, cando se cumpriu o bicentenario. Libros para os que percorreu media Europa para documentarse, non é unha cousa de, bueno, leo 4 libros e me documento rápido, non? Sino que estiveches en Inglaterra, en Londres. Sí, na Biblioteca Británica, por exemplo, sí, no arquivo de Greenwich, do National Maritime Museum de Greenwich, estive no Arquivo Histórico Nacional, Arquivo Histórico Militar, bueno, todos, canto arquivo hai por aquí por Galicia, pois que todo que había disponible. Supoño que non é necesario, pero eso fala bastante da seriedade coa que escribe Eduardo. Pero, neste caso, quixemos darlle unha volta de torca, porque sí, de acordo, é fácil, fácil non, un traballo serio e pesado, recopilar información, ir ás fontes, ir buscando datos aquí e alá ao longo de moito tempo, pero se cadra é moito máis difícil despois, ou polo menos tamén é difícil despois, convertir ese traballo máis sesudo nunha obra de divulgación que chegue a todo o mundo. Esta obra que temos hoxe aquí, que estamos presentando, Galicia en Armas, 1809, incide neste aspecto e ademais o fai de unha forma estupenda, extraordinaria. A colección, o que busca a colección, é a colección de episodios históricos de Galicia. Por agora hai 2 volumes publicados, o primeiro é sobre os irmandiños e este sobre a Galicia napoleónica, e busca dar a coñecer un montón de episodios da nosa propia historia para que estean ao alcance de calquera persoa, non? Pero sen perder a seriedade, sen perder a rigurosidade, non? No caso de Eduardo, creo que o obxectivo está perfectamente cumplido e ademais con nota, non? Oídes comprobar enseguida cando o lesades, non? Pero
teño algunhas dúbidas sobre o libro. Vamos a ver. Cando falamos con el para propoñerlle escribir o libro sobre a Galicia napoleónica, eu a verdade recoñece que a mellor un pouco sesgado pensaba, pero vamos a ver, vamos a publicar un libro sobre as guerras napoleónicas en Galicia, cando así a bote pronto o primeiro que me sae é pensar que estamos celebrando a reconquista de Vigo, por exemplo. Estamos celebrando de verdade que votamos os franceses e seguimos 200 anos nun réxime absolutista, non 200 anos, pero seguimos nun réxime absolutista, nun réxime dominado pola Igrexa e polas estruturas tradicionais do antigo réxime. Sí, seguimos, sí, en fin, pero bueno, en fin. Por qué? Ten razón ou tiña razón ou non tiña razón? Tiña razón, de feito, porque este tema en concreto é un tema controvertido, porque sempre foi utilizado, como tantos outros, non todos, pero tantos outros temas históricos foi utilizado políticamente por unha parte de, digamos, dunha construción nacional política española para vender pois é unha identidade con eses poemas encendidos, non? Aquilo, oigo patria, tu aflicción e tal, bueno, esas cousas medio transromántico nacionalistas españolas de finais do século XIX. Claro, de feito todo iso pois fixolle moito dano a esta historia, como a tantas outras historias. Pois isto quedou a altura pois quedou a altura do que lle chaman a Reconquista, pero non a de Vigo, senón a outra que non existiu nunca, non é un feito histórico, non existe unha Reconquista na Idade Media, tal e como se plantexa de algún xeito. Bueno, este tema estaba moi contaminado, era un tema contaminado. Eu xa veía que era un tema contaminado hai moito tempo, hai moitos anos, cando fixemos unha exposición no Museo de Castrelos xigante para falar da Reconquista de Vigo dun xeito serio. Eu, a verdade, que comisaría aquela exposición, había dúbidas daquela. De feito, a Concellería de Cultura estaba en mans do BNG e había xente no BNG que dicía de verdade, vamos facer unha historia de isto que se vende como o arquetipo da españolidade do clericalismo máis grande e tal. Bueno, pois a verdade que sí que se fixo, todo isto se pode contar e se debe contar sen un condicionamento político. Hai que sacarlle a lectura política, hai que sacarlle a contaminación política a todo isto e contalo como foi. Bueno, pero además ti faz unha cousa, o comentas por aí, creo que no prólogo, unha cousa que a mí me parece moi interesante, e é que eu era dos que pensaban eso, ¿no? Pero convencíchesme, e de feito foi o sérmolo do libro, ¿no? Sí. Porque di, sí, vale, de acordo, os soldados napoleónicos, os soldados franceses chegaron aquí despois dunha revolución que rompeu con todos os esquemas do antigo réxime, ¿no? Vale, pero chegaban, era un exército invasor e fixeron o que fixeron, a verdade, eu non coñecía ata ler o teu libro tan a fondo o que realmente fixeron aquí, no? As desfeitas que montaron, co cal pareceme moi ben que ti me veñes dicindo aquí liberdade, igualdade, mijiño, pero te estou robando, te estou violando, te estou queimando a casa, te estou defenestrando, non? Claro, é que de feito sempre se ten criticado moitísimo que cando o pobo galego ergueuse en armas ante a entrada deses exércitos, primeiro o exército inglés e despois dos exércitos franceses, hai que pensar o exército inglés máis de 10.000 homes e mulleres, porque acompañaba unha lesión de mulleres prostituídas que ían detrás do exército tamén, non? Que contaban os campamentos cada vez que se paraba, ofrecían os seus servizos a tropa e tal, e o mesmo facía o exército francés, e logo detrás dese exército inglés entraron dous franceses de máis de 25.000 soldados. O certo é que claro, eses soldados, a idea idílica de que eses soldados traían as ideas de Voltaire, as ideas de liberdade, igualdade e fraternidade, pois non é verdade, non traían iso. Primeiro porque as guerras, non eran como as de hoxe, sí que eran como as de hoxe para as víctimas,
non eran como as de hoxe, porque os exércitos, aínda sendo a máquina de guerra máis grande do mundo, o exército francés tamén padecía e sufriu moito, é a realidade, non levaban unha intendencia. Entón vivían sobre o terreo, era o que chamaba Napoleón, chamaba ya iso, a guerra ten que alimentar a guerra. Entón o que facían era chegar a un sitio e tomalo e ocupalo e esnaquizalo completamente e aproveitar todos os seus recursos. E que facían 25.000 paisanos, imaginade en cada... Bueno, Vigo daquela non chegou a 10.000 habitantes, e que se chegaban aquí 25.000 soldados, que facían? Ocupalo todo, roubalo todo. Entón, primeiro, nin traían eses ideais, porque o que traían esos ideais de destrucción absoluta, nin os galegos desa época podían chegar a entender nada duns ideais, digamos, entre comillas, democráticos. O que veían era que lle queimaban o palleiro, violaban a familia, mataban o porco, eso xa era o peor de todo, mataban o porco, bebían o viño, non, o peor era, perdón, no. Por orde, non sei se a orde non se cale. Hai unha testemunha, foi un contrabucado co orde. Hai unha testemunha que conta Eduardo no libro, que fai moita gracia, porque era unha muller de Ourense, non recordo, de unha aldea de Ourense, que lle conta, que lle escribe unha carta ao marido que debía estar en Portugal ou non sei onde, e lle conta porque chegaron estes gabachos, mataron todos os porcos, nos deixaron sen viño, etcétera, etcétera, e despois de canto tal, ao final di, e tamén mataron o teu senro. Sí, que xa iba así. A persona, claro, o seu familiar era o último que había que contar, o máis importante era que a facenda da casa estaba perdida, non? Que beberan todo o viño, que mataran o porco, mataran a vaca, claro. Bueno, pois ese é o tema. Pouco se lle pode pedir a ninguén que atenda elevados pensamentos de Voltaire, se o que te están a facer é iso. E iso foi o que pasou, foi unha aldraxe, unha destrucción absoluta e tal. E logo hai un exemplo que é presentista, pero vai funcionar. En historia o presentismo non funciona, pero vai funcionar. Hoxe en día todos sabemos que cada vez que alguén intenta levar unhas ideas moi elevadas e moi democráticas pola vía das armas a calquera sitio do mundo, fracasa. Iso non adoita funcionar nunca. Por moi boas as boas ideas non se poden levar a hostias, así dito claramente. E moitas veces en as nosas vidas, os que estamos aquí, temos visto, porque a historia se fai todos os días, temos visto exemplos, non quero poñer porque hai tantos, de xente que vendendo uns ideais moi elevados vai a outro sitio a impoñer algo, e iso non funciona así. A xente non se convence por unha invasión militar, non, das cousas. Neste caso, desde logo, non. A mí o que me chamou a atención tamén é a magnitude. Non somos conscientes da magnitude dos feitos, a magnitude da conquista dos franceses e a magnitude da loita contra os franceses, non? Pensemos que pasou todo en 6 meses. Entraron en xaneiro, en xuño, saíron correndo para fora. Pero es que en eses 6 meses entraron, en primeiro lugar, o exército de Moore, de John Moore. El exército inglés fuxindo cara a Coruña para escapar, porque tiñan claro, con Napoleón en persoa perseguíndolles, por lo menos ao principio. Despois entraron detrás del perseguíndolles 2 exércitos franceses, non recordo os números, pero 2 exércitos moi numerosos, e os 3 exércitos, ademais, pensaban o mesmo que Napoleón, o sea, xa nos buscamos a comida polo camiño, non? Entón, de repente que entren 3 exércitos, que ademais o inverno, eso axudou, que debe ser un inverno destes crúos nos que, porque as testemunhas dos soldados primeiro dos ingleses e depois de Napoleón, arrepiantes, sí. Entón, como é posible imaginar que a nós dame a impresión, pásame igual que cos irmandiños, non? Que non somos conscientes dos feitos que fixeron a xente que vivía neste país hai tempo, non? Os irmandiños, de repente, 80.000 homes se levantan en armas contra e consiguen botar fora a toda a nobreza. De repente, estou falando do século XIV, século XV, algo completamente impensable. En este momento, tamén é algo impensable. De repente, entran 3 exércitos dos 2 países máis poderosos do mundo e uns paisanos con as forcas e os coitelos pouco máis consiguen botarlos fora en 6 meses. Sí, é bastante interesante ese tema, ese feito.
claro, aí hai dous feitos. Un o da crueza que tivo a guerra e outro é como conseguiron eses paisanos en armas botar a maquinaria de guerra máis grande do mundo que existía nese momento, que era o exército imperial napoleónico, que era unha auténtica máquina de destruir. O sea, estamos a falar de que xa tiña gañado doblegado aos rusos, estaba a piques de esmagar absolutamente Austria, todo o imperio de Austria, e de casar coa herdeira el mesmo coa herdeira despois de separarse de Josefina, divorciarse de Josefina. Bueno, estaba a piques de vivir a maior gloria. Bueno, como foron? O primeiro tema da crueldade. A crueldade destes 6 meses foi brutal. De feito, a min non me chama tanto a atención, ou non me preocupa o feito de que celebremos a reconquista de Vigo, porque estemos trabucados. Non estamos trabucados, foi un feito de que, bueno, pois uns vigueses se uniron, unhas viguesas tamén, porque había personaxes viguesas que loitaron tamén, e que celebren esa unión e que conseguiran liberar a súa vila. É algo probablemente para festexar. O que me preocupa é que festexemos o que trivialicemos o que foi aquilo, porque aquilo non foi unha festa de 1906 e choripán, non foi iso precisamente. Foi algo dramático, no libro, recollendo, ti sabes ben, porque eu teño que dicir, bueno, teño que agradecerlle moitísimo a Fran Zabaleta que me convidase a escribir este libro. Cando falamos hai tempo para o proxecto, encantoume dende o principio. Este libro existe porque Fran axudoume moitísimo a que este libro sexa, digamos, apto para todos os públicos que poñían antes na tal, non? Porque é verdade que eu en algún momento pois quería dar algún dato máis tal, e que, bueno, había que hai que contar as cousas con máis directo. Pero eso só ten unha máis explicación, directamente. Un bo editor, teño un bo editor. Tes tal coñecemento da época que tiña moito coñecemento, é certo que tiña moito coñecemento, pero claro, o que tiven foi un bo editor que me axudou a cuidar o libro por onde vai. Estamos falando dos desastres da guerra. Pero os desastres da guerra, despois de falar ben de ti, os desastres da guerra son, no libro recóllense algúns, hai moitos máis, e son arrepiantes. Hai momentos en que dan ganas de... Iba a dicir que dan ganas de non seguir lendo, pero claro, que non é moi bo para un libro que se sabe ler. Pero é certo... Pero hai cosas curiosas, por exemplo... Claro, que mal vendedor son, Os desastres foron por ambas partes. Falas de moitos desastres, o sea, de moitas burradas que fixeron os franceses, pero tamén falas de algunhas feitos sorprendentes. Por exemplo, non recordo, era por Coruña, era por a provincia de Coruña, que de repente unha brigada inteira desaparece. Sí, bueno, eso é increíble. Sí, bueno, ese o tren de artillería de Cesures. Es que pasaron moitas cousas. Claro, coñecemos en Vigo sobre todo a Reconquista. Coñecemos en Vigo menos, porque tamén a historia de Galicia é unha historia que vai por parroquias. Aquí cada un coñece o que pasou ao lado, non coñece o que pasou en conxunto. Eso adoita acontecer en todas partes. Pero bueno, o certo é que coñecemos menos da batalla del Viña, que foi moi importante na Coruña, no mes de Xaneiro, menos da batalla de Ponte Sampaio en Suño, que foi a derrota de Michel Ney, o valente entre os valentes, chamabanlle o Mariscal Ney, o gran mariscal de Francia xunto a Jean de Diez-Soult, que tamén estivo aquí en Vigo. Ben, houve moitos feitos, a derrota, a masacre que houve en Monforte, que foi un momento dramático e terrible. A cidade de Monforte foi arrasada, a vila de Muros foi queimada e destruída, Vila García recibiu un castigo enorme, todo o que pasou en toda a liña do Miño e todo o que seguía a Raya Seca foi un escenario de morte tras morte tras morte, xornada tras xornada, xentes en armas atacando as columnas francesas, 20 e tantos mil soldados avanzando por esas corredoiras, atacados por paisanos. Bueno, os libros de difuntos, cando lees a crueldade, as cousas que pasaron, claro, ese de feito era o que quería dicir antes, de que ás veces, bueno, que está moi ben o choripán, eu non digo que non, que eu son o primeiro que o como, pero que hai que dicir que isto era unha guerra, e foi unha guerra terrorífica, foi unha guerra terrible. Sen dúbida que o foi, pero conseguimos gañala. Bueno, conseguiron, porque non fixemos nada. Nunca me gustou nada o tema ese. Eu non conquistei América, ni a Reconquista, non fixe nada. A verdade
Bueno, pero tes algún parente lonsano que sí que o fixo. E tampouco sou seguro diso, tampouco sei se tiña un parente lonsano ou afastado que tal. Pero tes, non compro nunca o discurso pero tes un tenente da Mariña inglesa eso sí. que en 1809, neste mismo ano, veu a Vigo era o capitán dun barco. Capitán Roland, sí. Capitán Roland, exactamente, como Eduardo Roland, sí. Que ademais lle tomaron o pelo de mala maneira. Tomaron o pelo, sí, esa é unha anécdota bastante chula, porque antes da invasión napoleónica, foi o verán anterior, cambiaran de bando, bueno, tamén hai unha historia, fago aí un pouco unha recreación dos feitos históricos que nos levaron a iso, que nos levaron a que no inverno, no xaneiro de 1809, eses tres exércitos, o inglés e os dous franceses, cruzaran a neve dos Ancares ou de Pedrafita para entrar en Galicia. Que nos levou a iso? E claro, hubo tantas cousas, pouco antes conto, un pequeno exército dende Vigo conquistou o Porto. É un feito de armas que non coñece prácticamente ninguén, pero conquistou o Porto. De feito, o Porto pasou a ser a capital de Galicia. Apoiando os franceses. Apoiando os franceses, efectivamente. E o Porto pasou a ser a capital de Galicia. Tivo o rango de capital de Galicia nese momento. Tomaron todo, estiveron meses en o Porto. O Porto foi galega durante meses, foi a capital do Reino de Galicia, tomada polos vigueses. Feito que non se sabe. E daquela, nese rebumbio de que ahora estou contigo, claro, son inglés, son aliado dos franceses, dos ingleses, desa chegou o pobre capitán Roland, o sea, na fragata esta, a fragata Atlas, chamábase. Que xa estivera 6 meses antes, claro, eran amigos. Como amigos, estivo polos bares do Cascobello tomando viños e tal, foi ao porco, tomou a tapa de orella e tal, chegou ali e dixo, bueno, aquí están os vigueses que é moi bonito, e tal, vou tomar un choripán. Non houve choripán. A cousa foi que quen votou claro, os canóns? Claro, os aquí ou os do barco? O barco chegou, entrou a fragata Atlas, era un día de verán de 1808, a fragata Atlas entra, cree que como hai un rei francés que xa está Xosé Bonaparte en Madrid, cree que Vigo é un porto aliado francés, dispara os canóns, pero que dispara son salvas de honra porque saúda a fortaleza do Castro, saúda aos vigueses, saúda a Vigo. Entón, o que fan os vigueses, pero primeiro creen que vai haber unha destrucción, cree que eses canonazos van destruir algo, e logo din, non destruen nada, están a facer salvas. Estes parvos creen que son aliados. Entón, collen as barcas os vigueses dende o Berbés, achéganse ao barco e cando se decatan, deixanos subir, e cando se decatan son apresados. É tan certa esta anécdota, é tan increíble, porque perderon un barco, nada menos que unha fragata de guerra francesa tomada por uns mariñeiros do Berbés que ian nas traillas ali a pescar, ou seja, nada máis, armados con 4 cousas, perderon ese barco e hoxe en día se conserva a bandeira do Atlas, está ali enmarcada, mal feita, no Museo Naval de Madrid, ao lado do Museo del Prado. Se ides ao Museo del Prado e visitades o Museo Naval de Madrid, nun cuarto ali e tal, nunha zona, hai unha bandeira de Francia xigante, cos cordóns de Napoleón, e pon bandeira do Atlas, e debaixo conta capturada en Vigo, tal. E ti tes claro que este capitán Roland non ten nada que ver contigo? Eu non o sei, tamén non teño ni idea. Se cadra era un tío avó, bisavó, bueno, tío avó, máis ben, xa con esta idade. Non obstante, conseguiron os galegos daquela época conseguiron botar fora os franceses. E eso sí que en serio pareceme increíble. Tendo en conta, a pouco que investigue sobre a potencia bélica dos franceses e a potencia bélica dos dous exércitos, o de Ney e o de como se chama outro? Soult, de Soult. Como é posible que, porque aquí non había exército, había un restos do exército dirixidos por Marqués da Romana. Marqués da Romana, que xa non tiña, non quedaba exército. Que se dedicaba a escapar dun lado para outro. Non había autoridade militar, nin política, porque é bastante alucinante. É un tempo, son 6 meses increíbles. Non hai nada, non existe goberno. É que en Madrid hai un goberno que de feito ás veces non hai porque marcha a Vitoria, escapa a Vitoria, o rei Xosé Bonaparte ten que escapar a Vitoria porque está acosado. E de feito os galegos enviaron embaixadores ao Reino Unido como embaixadores do Reino de Galicia. Bueno, de feito estamos aínda no antigo réxime, que todavía os reinos teñen un poder, entón o Reino de Galicia envía os embaixadores e son recoñecidos, e de feito hai un señor, Sangro e Freire, chámanse, e un deles, non recordo agora se é Sangro ou é Freire, queda en Londres como embaixador do Reino de Galicia representando a Galicia. E de feito, sae no diario The Times, que nesa época publica moitísimas crónicas da reconquista de Vigo e destes momentos, envían axuda militar a través dos barcos aquí,
É curioso, como conseguiron? Pois eu penso que pola senreira, polo sufrimento, pola violencia coa que se empregaron os dous exércitos franceses. O primeiro en inglés, porque empregouse con moita máis de 3.000 soldados da división, as brigadas lixeiras de Von Alten e de Craufurd chegaron a Vigo, foron evacuados por Vigo, o resto foron evacuados por Coruña. Todos ian arrasando, saqueando todo e tal. Todo iso levantou o povo. Ademais diso, por suposto, os cregos dende os púlpitos chamaron a rebelión. A Igrexa tiña medo, porque veía o que se facía en Francia, e de feito estaban a recibir a cregos franceses que eran expulsados despois da Revolución Francesa. Os conventos de Francia, os mosteiros, foron vaciados e foron expulsados, ese clero secular. Entón, viñeron a Galicia, viñeron aquí. Moito que chamen os cregos desde o púlpito, é un exército brutal, sí. O sea, vale, que a clave foi saio eu co coitelo da cociña. Hai algo que axudou moitísimo. Primeiro, esa senreira da violencia, cando non tes nada que perder, eso foi o que motivou máis os galegos nese momento, non ter nada que perder. E o segundo, na miña opinión, que axudou, foi algo que se chama Galicia. E iso era un arma moi poderosa. A xeografía, queres dicir? Claro, quero dicir que precisamente nestas guerras napoleónicas hai o gran mito, o mito de Rusia, e o mito de Rusia, o General Inverno, e o mito de Rusia está forxado na época napoleónica e na terrorífica invasión, tentativa de invasión de Napoleón de Rusia. Galicia tamén ten o seu General Inverno, e tamén ten o seu General Galicia, o sea, a súa General Xeografía moi difícil, moi intrincada. Os franceses non sabían onde se metían, non coñecían o terreo. Os galegos sí. Hai que pensar que estábamos nos camiños do antigo réxime. Bueno, que de feito non había Vigo directamente, había que sair ata Redondela, claro, o camiño real era o máis importante. Moitas veces os galegos, as alarmas, facían como se chama, emboscadas, pois para nunha ponte, para evitar. Sempre coñecían o sitio por onde ian pasar os exércitos, atacaban aos franceses. De feito, hai algo interesante. Sempre falamos en historia dos guerrilleiros, non? Do fenómeno guerrilleiro, e sempre se mitifica o bandoleirismo andaluz. Bueno, como se non houvese bandoleirismo no mundo romano, non? Que todos coñecemos que no final do Imperio Romano, na propia Península Ibérica, sobre todo na zona norte, nordeste, efectivamente, os vagaudas era un xeito de bandoleirismo. O sea, que é verdade que estaba inventado, pero sempre se cadra por ver tanto Curro Jiménez, que fixo moito dano a este país. Bueno, pois entón, bueno, iba a facer un chiste agora dunha cousa de tal, pero non, vou seguir por aí, el tema de cuestión. Pero bueno, o certo é que sempre lle dimos moito protagonismo a ese bandoleirismo andaluz, non? A guerrilla galega de 1809, de xaneiro a xuño, foi brutal. Sabían onde poñerse, se organizaban, chamabanlle trozos, chamabanlle alarmas, chamabanlle milicia honrada. Era xente do país que non tiña formación militar, pero sabían que por esa corredoira ian pasar os húsares da cabalo e bumba. Aquilo foi, esa foi a clave. Pero non só os paisanos que coñecían o rural, porque tamén o famoso batallón literario de Compostela. Bueno, que maravilla, Atuna en armas. O sea, claro, Atuna, a coña de Atuna en armas, non? Sí, pero claro, era como clavelitos, bueno, que clavelitos, pero con la escopeta. Sí, o certo é que chegou un momento que, claro, que son os primeiros momentos, en 1808, cando se forma, e aí sí que hai un ardor guerreiro pseudopatriótico, e claro, todos os estudantes de Compostela son chamados ás armas, os que non pois son enviados para septiembre, iba a decir, pero bueno, a verdade é que os expulsan da universidade, e o resto todos integranse en batallóns, os profesores danlles grados de oficiais. De feito, ao comandante supremo desas formas do batallón literario fixérono automáticamente, non sei que grado de militar tiña, non sei se era coronel, digamos, ou tenente coronel, automáticamente deronlle tamén o cargo de catedrático reitor, para que tivera tamén a autoridade non só militar, senón académica sobre todos aquel batallón literario. De feito, non hai unha praca en na Quintana hai unha placa, porque foi un momento moi romántico, ainda que non chegou, como todos sabemos, en 1809 o romanticismo é un momento moi literario. Son uns rapaces que están estudando unhas carreiras na Universidade de Santiago e de repente
collen unhas armas e os mandan a morrer, porque van á batalla de Medina de Río Seco a palmar ali. E moitos deles, o que sí, os que sobreviviron, porque para moitos foi unha carnicería, e foi tremendo, os que sobreviviron, algúns deles volveron e aínda poideron loitar, hai documentados en Ponte Sampaio, e ao longo, despois de toda a guerra, seguiron algúns a loitar. Bueno, chegamos a Vigo. Por aí, por todas partes, se formaban alarmas, que eran básicamente grupos de paisanos que se unían baixo algunha autoridade, a veces militar, a veces o crego, de feito hai algún crego moi famoso por aí, por Ourense sobre todo, sí, o Abade de Couto, e atacaban pues, a diferentes unidades do exército francés. Por que se considera que Vigo foi o primeiro éxito Bueno, Vigo sae na primeira páxina do diario inglés, The Times, nada máis. O sea, a noticia da reconquista de Vigo foi nova de primeira páxina, non un día, varios días, no diario británico The Times, no diario londinense The Times. Non hai máis que dicir, señoría. Bueno, sí, pero no Times tamén... Bueno, non veo Sun, non o de Sun, non veo Daily Mirror, é o Times. Pero non era en The Times donde tamén dicían que ao final Europa vai ser salvado polo pobo máis miserable de Europa, os galegos. O pobo máis miserable non, o pobo máis analfabeto, bárbaro e analfabeto de Europa. Que se cada tiene razón, non digo que non teña razón. Eu non estou a xulgar. No informe PISA de 1809 non sei como sairían os galegos. O certo é que sí que é verdade que salvaron o mundo, como decía ese señor, dicía o cronista de Times, dicía, o mundo vai ser salvado, Europa vai ser salvada pola pandilla de analfabetos máis grande de tal. Sí, é certo, pero sí que foi importante, foi trascendente. De feito, hai 2 anos investigando atopei uns papéis que non estaban, non digo que sean inéditos porque estaban publicados en Francia, pero aquí non se coñecía na historiografía de Galicia, que son as cartas que envía Napoleón e que recibe Napoleón despois da reconquista de Vigo, e que hai que ver o cabreo de Napoleón, e que hai que ler o que di Napoleón cando recibe as cartas e o que escribe, di, traiga para aquí un papel que vamos a poñer aquí. Falo en castelán cando falo de Napoleón como se fora francés. Bueno, fixe unha cousa rara. Bueno, o certo é que Napoleón recibe, ele está no castelo, ele está antes da batalla de Wagram, en Suiza, en Austria, ele está en Viena, no castelo de Sobrun, está ali e recibe 15 días despois da reconquista do 28 polo mes de abril de 1809 a noticia de Vigo. Alporízase de tal xeito exixe o nome que se identifique traían arrestado, xa estaba o pobrillo en Inglaterra arrestado, o comandante Salot, o que califica de cobarde, di como un xefe de escuadrón do meu exército imperial pode renderse, é un cobarde. Bueno, iso é algo que atopei hai un par de anos, era novo, e de feito Napoleón di que a reconquista de Vigo é un problema que hai que volver tomala inmediatamente porque pode ser unha base para os británicos para desembarcar e ocupar a Península Ibérica e que se abre un frente occidental que él non quere abrir, porque Napoleón nese momento vai esmagar os austríacos e o que ten en mente esmagar aos rusos tamén. O que menos lle interesa, sobre todo os ingleses, o que menos lle interesa é abrir unha fronte occidental. Claro que tivo importancia a reconquista de Vigo. Se o di Napoleón ou o di o Times, eu non vou discutir, pero bueno... Pero a reconquista de Vigo que foi? Fruto da casualidade, da boa planificación, porque estaban pelexadas entre sí. Porque o Cachamuiñas e o... Como chamaba outro? Bueno, Joaquín Terneiro Montenegro, que era tal... Morillo. Morillo ten rúa en Vigo e teño unha campaña aí personal para ver cando lle boten a rúa. De feito, chegou Murillo e apartou a Cachamuiñas. Sí, porque Murillo tiña rango militar, non, Morillo ía con Cachamuiña. Non, aquí o que había era un conxunto de paisanos, había xente de Bouzas, de Valadares, de feito estaba o abade de Valadares aí traballando, había o alcalde do Fragoso, había xente do común. Había os ingleses tamén. Ao principio había xente do común, había unha fragata rusa, de que cuidado coa reconquista de Vigo, tamén che digo, e que había unha fragata rusa que estivo... Non me digas moi alto. Non, é outro tema. Ese tema descubriron un colega meu, que é Ricardo Troncoso, que, por certo, é descendente, el sí o sabe, de Mauricio Troncoso, abade do Couto. El descubriu há 2-3 anos nunha investigación, nun artigo espectacular, deses que en Vigo non se fala nada, das cousas importantes, descubriu a fragata esta rusa,
que resulta que estivo aquí toda a Reconquista, non fixeron nada, eles estaban ali metidos, os rusos, supoño, bebendo vodka, tocando a balalaica ali, mirando como que pasaba, non facían nada, pero sí que estaban aquí, sí que estiveron os ingleses. O que pasa que comezou como unha revolta popular, chegaron logo moi poucos, pero uns poucos militares, con Pablo Morillo, con Cachamuña, que era un militar, era un granadeiro, uns poucos militares portugueses co tenente Almeida, e houve un choque entre a parte popular que tiña xa todo medio controlado e a parte militar que quería levar o mando. Houve un momento que case hai un fusilamento. Morillo chega a amenazar con fusilar a Tenreiro, que era un dos líderes populares, digamos. Bueno, tiveron que aí intervenir os capitáns das fragatas Laibel e Venus, que eran as dúas fragatas inglesas que estaban, digamos, observando, provendo de armas, ameazando cos seus canóns a Reconquista. Bueno, foi un conxunto de cousas. Tamén é certo que hai cousas que non se contan moitas veces, pero na Reconquista tamén houbo cobiza, falábase dun gran tesouro que estaba na fortaleza do Castro, algo había, porque na fortaleza do Castro quedou a caixa de pagos do exército de Soult, un exército de 20 e tantos mil homes, coa caixa de pagos con todas esas moedas de ouro e de prata que estaban aí, pois eran moitos cartos. E máis cousas, os franceses, Liberté, Galité, Voltaire, non, que bonito, pero por onde ían arrasaban. O primeiro que fixeron ao chegar a Santiago de Compostela, que o fixo, que entrou, foi un general, o general Geudelet, que era un gran escultor que tiña o premio de Roma que concedía a Academia Francesa, un gran escultor, un home que admiraba a arte. O primeiro que fixo el foi ir á Catedral de Santiago, coller o botafumeiro, que era de prata, non como o de agora, que é de latón, era de prata, e dixo, isto para min. Baixaron o botafumeiro, tiña pedras preciosas incrustadas, fundírono, un botafumeiro que tiña séculos e séculos, fundírono, convertírono en lingotes de prata e levárono, e probablemente rematou no Castro. Entón, algunhas cousas están relacionadas tamén coa cobiza. Hai moitas, é unha historia, a verdade é que poucas veces en 6 meses se poden contar tantas cousas, pero bueno. E ademais, no caso de Vigo, tamén pasou algo curioso, que por unha parte o comandante francés se rendeuse, firmou a rendición, pero non se enteraron os aquí, co cal seguiu a guerra. Bueno, tamén é certo. Bueno, unha cousa, celebramos a Reconquista o 28 de marzo, este ano será Benres, que nos fai ponte, que está, vamos, maravilloso, que é o máis importante da historia, que se celebre e coincide en ponte. Eso é moi importante. Entón, este ano é ponte e celebrase o 28. Tampouco moita xente sabe, que decir, bueno, bajo estas co choripán, un pouco ali, un pouco tal, e claro, non te cata de que a Reconquista foi o 27, non foi o 28. É certo que sempre me pareceu bastante curioso que se celebra a festa o 28 porque, bueno, é verdade que foi o día que saíron as tropas francesas, 1300 soldados, tampouco, é que unha cousa, hai que pensar que non foi menor. En Vigo había 1300 soldados nunha poboación que non chegaba a 10.000 habitantes nese momento. O que había en Vigo era unha ocupación, pero das grandes, unha auténtica burrada. Eses 1300 soldados, bueno, saíron ese día 28 embarcados prisioneiros, pero a rendición prodúcese o 27 pola noite e de feito xa se rendera Chalot a bordo da fragata Venus ou da Lively, agora non recordo cal das dúas, teño un lío, ou da Venus ou da Lively, pero claro, desa época non había WhatsApp e non lle podían dicir a xente, ois, que xa firmou, que versase de voz, que deixade de loitar, que non te escoito. Bueno, pois ese non había. Entón, seguiron ali, abriron a porta da Gamboa, efectivamente. Bueno, pero si había sinais para sinais estaban ali ás 8 da noite que empezou a cousa o 28 de marzo, pois mira, con esta luz as sinais que lle fixeran dende a fragata Laibel e ali, pois non chegaban. É certo que contase nas historias que Morillo desembarcou, colleu un cabalo e da cabalo daba voltas ás murallas de Vigo dicindo, para de desgraciados e tal. A xente non escoitaba, non quería escoitar. Hubo unha carnicería e morreu bastante xente. E a xente sobre todo estaba, o que quería era, moitos momentos falan de que estaban obsesionados co tesouro, porque eles sabían que había cartos e dicían, non, agora parade non, porque hai testemunhas que falan de que a xente tiña, os vigueses en ese momento tiñan a sospeita de que eles que tiñan loitado 2 meses, deixado a vida, conseguido recuperar a súa praza, eran víctimas duns politicastros cabróns que arranxaran aí o tema e que logo iban quedar co tesouro. A que me soas? Bueno, soa moito a estas historias. A xente estaba moi alporizada e non había de pararlos, pero sí é certo que técnicamente estaba xa firmada a rendición. Cando se abre a porta da Gamboa, cando se derruba,
a rendición xa está firmada. Pero claro, non hai WhatsApp nesa época, que hai que pensar así. E podemos decir, por outro lado, que Vigo foi o inicio do fin. A partir de aí xa o exército francés empeza a retroceder, empezan a botarlo fora, pasaron aínda moitas cousas, pero remataron pouco despois. Vigo 28 de marzo, quedan 2 meses para o desastre final, pero sí, porque en Vigo permitiu, a toma de Vigo permitiu, e despois a de Tui, que abandonaron os franceses nunha decisión equivocada, porque aos franceses non lles foi ben en Portugal tampouco, o Mariscal Soult, tiveron moita resposta portuguesa, os portugueses loitaron tamén duramente contra os franceses, non se deixaron asoballar, e iso que o rei francés, o rei portugués, como todos sabemos, escapara, colleu a él, a súa familia real e toda canta xente tiña algo de pasta en Portugal, colleron unha flota de barcos e marcharon a Brasil ali, que se está moi ben en Copacabana, moitísimo mellor que estar ali loitando, estar en Portugal loitando. Abandonaron, non? Pero tamén en Portugal foron quen de resistir. E o certo é que, bueno, que dende Vigo comezou todo. Logo chegou a reconquista de Santiago, a batalla do Campo de Estrela, tamén moi potente, finalmente Ponte Sampaio. Hai un momento terrible no que Soult ten que volver prácticamente derrotado, as súas tropas esfameadas volven cara a Lugo. Hai unha reunión en Lugo na que están a historiografía inglesa di que están a piques de matarse Soult e Ney, que o Mariscal Soult era un nobre, era un tipo da nobreza reconvertido en revolucionario. O típico jeta que todos coñecemos, porque en política é o que adoita acontecer tantas veces. Entón, o típico jeta que era da nobreza, ata que dixo, bueno, isto a min que me corten a cabeza non me mola e me vou facer máis revolucionario que ninguén. Entón consigue facer iso, de peito ten unha vida longuísima despois de Napoleón. Foi ministro de Asuntos Exteriores coa monarquía, despois todo lle valía a Jan de Diez Soult. Era un home moi refinado e tal, roubaba, levou o bataforio, pero outras obras de arte as roubaba todas. Ten un castelo hai un castelo en Francia onde se conserva produto dos seus saqueos por todo o país. Pero o certo é que Ney era fillo dun toneleiro. Eso era a grandeza do exército francés, hai que recoñecelo tamén, porque Ney era fillo dun toneleiro, era un home humilde que comezou sendo soldado, loitou en diferentes batallas, amosou a súa fouteza, foi ascendendo, chegou a general, e de general chegou a Mariscal de Francia. E Soult non aturaba a Ney, porque Soult dicía, pero este patán, este pailán, é Mariscal de Francia como a min, este pailán. Non pensaban o mesmo os homes de Ney, que o admiraban totalmente, porque se Ney dicía atacar, marchou con el batallón, dicían, este o fillo do toneleiro, este como a min, e se eu loito, o ascensor, ainda non se inventar o ascensor, e xa estaban pensando no ascensor social, no mito do ascensor social. Entón, bueno, ese foi o conflito, estiveron a piques en Lugo de matarse un ao outro, tiveron unha gran rifa porque non conseguían dominar Galicia, eso que foi o que pasou. Bueno, o caso que en suño de 1809, cando toda Europa estaba baixo a bota napoleónica, nunha pequena terra do noroeste perdida, conseguiron votar os franceses. Ia decir por primeira vez, non, en realidade non foi por primeira vez. En realidade, ese mérito o teñen os esclavos de Haití, que en 1804 estoupou, despois de 10 anos de revolución, conseguiron non só abolir a esclavitude, sino librarse dos exércitos napoleónicos, proclamar a primeira república negra de América. Pero en Europa si foi o primeiro territorio que en 1809, cando Napoleón estaba en pleno apogeo do seu poder, foi baleirada de franceses, expulsaron os franceses, non? E non volveron. Bueno, pois algo farían ben, non? Sí, algo farían ben. O que é unha historia, para mí, increíble, unha historia... É difícil que en solo 6 meses pasen tantas cousas, sexan tan alucinantes, algunhas sexan tan violentas, a verdade é que fala moito do xénero humano en acción. Non está mal todo isto para nos tempos que veñen, xa sei que é un clásico, non? Que acaben as guerras en el mundo. Bueno, xa sei que é o discurso característico, pero é verdade que cando les cousas, momentos nos que a guerra chega a un territorio, dis que
E máis, se podedes, vos lo recomendo moi en serio, con libros na man, cando vallades por Galicia, paradevos nalgúns dos escenarios, nos libros se falan de moitos sitios onde houbo batallas, enfrontamentos e demais, porque é unha forma moi viva de ter presentes algúns feitos que para min foron trascendentais no país que somos hoxe, non? E que falan tamén de como somos, como... Sí, moitos dos que loitaron, por certo, que se adoitan dicir non, é que os que loitaban polo antigo réxime. Non é certo, porque moitos dos que loitaron foron os mesmos que logo, pouco despois, estaban en Cádiz facendo a Constitución de 1812. Non é certo que só loitaran neses 6 meses. Claro, efectivamente, non é certo que todos os que loitaran nese momento o fixeran dende unha ideoloxía conservadora para defender o antigo réxime. Non é certo, iso tamén é unha falsidade. Isto tamén levou as Cortes Liberais de Cádiz, que logo houvese un señor Borbón chamado Fernando VII que se pasara todo polo arco do triunfo e fixera o que fixo, a desgraza que fixo, pois iso non ten a culpa a xente que morreu e que loitou en Galicia en 1809, penso eu, vamos. Pois, pola miña parte, antes de deixarvos a vos a palabra, se queredes facer alguna pregunta, só dicir que en serio, que é un libro que aclara moitísimo, que é un libro de divulgación con carga épica, con unha carga épica clarísima, e que recolle uns feitos que, bueno, que é moi interesante ter na mente na próxima vez que vayamos celebrar unha reconquista. Que decir que vayamos a guerra, que decir que, bueno, normal, que vayamos a celebrar unha festa de reconquista. En calquera caso, pues, moitas grazas, Eduardo, por traballar, por facer este libro e por vir aquí a presentarlo. Pues nada, moitas grazas, querido amigo, por la edición, que é unha maravilla. Pois non sei, se queredes preguntar alguna cousa, se tedes alguna dúbida, se ti queres decir algo máis. Non, eu quería dicir que se non tedes ninguna pregunta, podemos marchar a tomar unhas cañas inmediatamente. Bueno, pero antes ofrécese voluntario para asinar algúns exemplares. Perdón, adiantei.